Gas Natural Fenosa te ofrece este espacio. Son as 9:39 minutos e recuperamos precisamente neste espazo esta media hora máis pausada para falar, xa saben, con galegos que están destacando por algo en particular. Os nosos primeiros invitados desta temporada están preparando a súa particular volta ao cole. Sé que algunha vez o teñen deixado de lado porque eles son profesores e atoparon un novo xeito de achegarse aos seus alumnos. Vostedes pensan que a ciencia, a xeoloxía poden ser divertidas? Eles o conseguiron colgando as súas leccións en YouTube. A un deles xa o coñecen, hai pouco máis dun ano nos acompañaba neste plató despois de ter sido recoñecido a nivel europeo. Xacobo de Toro, boas noites. Boas noites, que tal? Un placer, falábamos agora. Foi en marzo de 2016, parece que pasou... Pensaba que fora moito máis tempo, sí, a verdade. Pois, nesta ocasión, Xacobo ven acompañado por outra persoa, outra compañeira de aventuras, digamos, outra profesora, Adela Otero. Que tal? Hola, boas noites. Benvida. O primeiro, hai que decir, ímolo ver agora nunhas imaxes, que un dos recoñecementos que tivo Xacobo foi ese premio a innovación e ensinanza europea, foi precisamente por facer iso, colgar contidos que se ensinan os rapaces nas aulas, pero en YouTube. Agora, como foi esta unión de mentes, Xacobo? Porque Adela, hai que decir, que traballa na Coruña, da casa no Fernando Birz, e Xacobo en Malpica, no Urbano Lugris. Sí. Bueno, o primeiro é que isto foi posible grazas a unha licencia de estudos que nos deu a Consellería os dous para traballar. Presentamos un proxecto que era a de facer pequenas leccións de xeloxía a través de vídeo. Xeoclips, chamamos. Chamámoslle xeoclip, é o nome da... Xenérico que lle demos a isto. E non nos quedamos ali, quixemos darlle un paso máis e facelos interactivos. Entón, fixemos unha serie de cuestionarios interactivos para que o rapaz vaya vendo e facendo os cuestionarios que vai aprendendo o seu ritmo. E tamén fixemos uns cuestionarios para gamificar, para que logo na aula puedan... Que xoguen na sí, aula. Sí, claro. A través de cosos móviles, por exemplo. Como foi esta aventura audiovisual, Adela? Porque hai que decir que moito traballo, son vídeos consistentes, con uns minutos considerables, claro, unha explicación, como foi este... Foi moito traballo, moi divertido, eu aprendi moito, os fixemos na miña casa, foi todo moi doméstico. Sí. A primeira sorprendida sempre fun eu de como quedaban. Cada momento que Xacobo me enviaba un vídeo feito, era como un regalo. Estaba sorprendida de lo ben que quedaron. Quedaron moi ben. Xacobo, deu aí uns titulares, pero ti, por exemplo, como os vas neste curso que xa está casi comenzando, ¿no? Como os vas a aplicar na clase, para que xente o entenda? Ben, Xacobo e eu damos cursos moi diferentes. Damos na ESO, no bacharelato, na FP básica. Hai dúas posibilidades, poñelos, ensinalos na aula ou que eles os vexan na casa. Ventaxe, poden repetilos, poden velos unha, dúas, tres, cantas veces que era. No momento que estén máis concentrados, que teñan mellor ánimo, en ese momento eles os poden volver a ver, inda que estén enfermos, o día que non veñan a clase, esa é, penso que unha das maiores ventaxes. Claro, pero eu entendo, como profesores que sodes, sabedes as claves para chegarvos os vosos alumnos, pero eu entendo que volver a ver na casa o teu profesor, algo ten que ter o vídeo, non, Xacobo? É que dicir, vos cando vos plantades pues, o que a lección que coñecemos da toda a vida, eu entendo que hai que ter unha forma de contala, non é só o vídeo. Claro, a ver, nos cando fixemos isto, para chegar a este vídeo, peneiramos todo YouTube vendo que tipo de formatos e de contidos había sobre xeoloxía. Desde documentais da BBC, que nos parecían abrallantes e maravillosos, pero totalmente fora das nosas posibilidades, ata pequenas leccións moito máis asequibles, non? Que podían ser os PowerPoints, PowerPoints narrados. Sí. Entón, vimos todo o que había e decidimos ata onde podíamos chegar. Entón, facíamos uns apuntamentos e dos apuntamentos uns guións. E os guións tratábamos que tiveran unha narrativa que fora pois atractiva para o alumno, que non fora demasiado tediosa, os ritmos tamén. Darnos pé un a outro, irnos cambiando, sí, que foran activas, dinámicas. Porque, claro, non somos profes e a veces cando vamos a un curso de formación e temos unha persona falando moito rato, te cansa e dices, como será o meu alumno? ¿No? Entón, pretendíamos que foran eso, o máis
dinámicos e, sobre todo, visuais e descriptivos, que estiveran moi acompañados de imaxes, que era o que nos pasaba e que veíamos que cando, cando ensinábamos a xeoloxía que nos faltaba na clase, poder lograr que fora moi visual. Claro, que tan visual ten que ser que si un vídeo, por poñer un exemplo, dura 6 minutos sobre as placas, as placas tectónicas, digo ben, non? Sí, sí, sí. O que tengo YouTube ou internet é que enseguida desconectas. Claro. Teñen que estar, pero non sei adelas se vos xurdiu ou algunha persoa vos preguntou en algún momento, isto é un xeito moi moderno de estudiar, sustitúe a estudiar de toda a vida, no. Non lle damos moi fácil? Non, isto é algo máis, é un recurso máis. Todo o que os profes viñemos facendo ata agora está ben, libro, os exercicios de toda a vida, é un recurso máis, como é a controversia na aula, facer un debate, facer un proxecto, é un recurso máis. Probar, e se non vai, facemos outro, claro, outro claro, probamos outra cousa. Non se trata de sustituir, este é un recurso máis que non había, porque vídeos de ciencias hai un montón en inglés, hai nos en castelán, pero en galego, e seguindo o currículum, non había. Entonces tiñamos claro que era o que precisábamos e por eso o creamos. E vamos a poñelo en probacos co alumnado e eles son os que van a dar a medida de se o fixemos ben ou non. O resto fai a tectónica de placas. Claro. É unha teoría preciosa. Sí, pero que a eles gusta. Pero decir, con xente, con científicos, con vidas heroicas. Claro. Sí, estamos a velos a eles, a Adela e a Xacobo, que son pues, como os presentadores desde a primeira entrada de ese saúdo. Claro, ese xeito de que os rapaces entren tamén, entren non, e que se manteñan na que é a súa linguaxe, que non é o mesmo que cando nos estudiamos o que son eles agora, que non lles podes negar que a tecnoloxía pode ser boa, non? Claro, aparte de nós temos que loitar digo, ese estigma que hai sí, de que non entren en ita. A tecnoloxía é boa, a tecnoloxía é boa cando mellora, como mínimo cando iguala, e a ser posible que mellore. Se non o mellora, se non mellora o que hai, non é boa tecnoloxía, non? Entón, o primeiro, temos que facer unha tecnoloxía útil. É dicir, que as ferramentas que estén empregando os alumnos na clase se sean útiles. Pero entendo que non negarlles en ningún momento o que é o seu mundo. Por eso, claro. É que o seu mundo, a canle de comunicación deles é o YouTube. Pasa máis tempo vendo en YouTube que na televisión. E a ferramenta que usan todos os días é o móvil. De feito, estaba dicindo a Adela, ahora YouTube te permite ver con que dispositivo se viron os vídeos. Sí. E no último mes xa gañaba ahora a visualización desde móvil que desde ordenador ou tableta. Cando o ano pasado ainda era un 60% ordenador, 30 e pico móvil, ¿no? É dicir, que rápido está vendo esa evolución. Entón, temos que pensar que o noso alumnado ten o móvil para que use tamén como ferramenta educativa, porque non? Pero tamén é de ver noso verlle, perdón, que eles sexan capaces de velo, é dicir, que non sexa solo un xogo. Nos temos que estar aí educando con eles para que se pode empregar ben o móvil. Claro, para os pais que agora nos estén a ver e digan, bueno, non me imagino meu fillo, claro, que calquera pode velos en YouTube, con tal de poñer xeoclips, xa aparecen, sí. Ou senón, Xacobo de Toro, bueno, a verdade é que é moi sinxelo de atopar. Entendo que si vos apostades por este método na experiencia que traíades ata o momento, se seguides, é porque funciona, non? Porque vedes na aula que os rapaces, como mínimo, non sei se fixan mellor os coñecementos, están máis entregados ou que? Imos velo. Bueno, Adela está, claro, vai entrar agora nesta dinámica, en realidade. Pero ti, Xacobo, entendo que xa notaches, que sí que funciona. Sí, sí, funciona moi ben. O ano pasado fixen bastantes, bueno, levo 2 anos realmente probando isto. Pero realmente, unha cosa que creo que queda moi clara, é unha ferramenta máis. Eu os levo moitísimo ao laboratorio, me gusta que fagan un montón de traballos na aula, a típica maqueta célula na casa tamén. É dicir, é unha ferramenta máis. Que pasa? Que se hai cosas que eles poden ver 2, 3, 4, 5 veces a mesma explicación, porque non te entenderon na clase, porque na clase tamén seguimos explicando e resolvemos dúbidas, pero eles poden repetir 4 veces a explicación que estaba na clase. Sin medo a que alguén pense que se pregunto outra vez máis que non entendín, igual pensan que son parvos. Non. Ti ergas a man cando fai falla, pero se quedas con necesidade de máis, pois en casa podes volvelo a ver. Claro. Ou se estiveches enfermo, pois tamén non perdiches a clase, está aí.
Claro. Adela, eu supoño que nestes próximos días, que xa estades aí volvendo ao cole todos os vosos centros, haberá algún profesor que che diga, pero isto como é, que lle sorprenda, non? Non penso. Os profesores, a maioría están moi implicados, teñen sempre ganas de facelo mellor, de... Os profesores traballan moito, traballamos moito. Certo. O maior interese é facelo ben, que a clase vaya ben e que os nosos alumnos aprendan. Pois hai que dicir que este contido, xa o dicía Xacobo, é en galego, que recibe visitas non só de galegos, evidentemente, sino de todo o mundo. Dicías xa a Voz de Galicia que había visitas desde Filipinas. Sí, hai un vídeo que, como dou clase bilingüe, teña en inglés, e eu pensando que a maioria das visitas eran dos meus alumnos, e cando vexo que 95% do tráfico veña de Filipinas, pero miles de visitas. Por que definir? Eu quería, pero non sei a resposta, pero sí, aí está. Había unha dúbida, dende logo nunha búsqueda, pero queremos que vexan compañeros, a ver se o podemos ver, porque estes profesores tan xenerosos nos facilitaron unhas imaxes de como fan todo isto, porque ata o de agora estuveron vendo, pero que isto é o que fan. Isto está feito na casa de Adela, hai que decilo porque hai que destapalo. Entendo que montades un auténtico plató. Durante tempo. Durante tempo, claro. Aí estamos pues, vendo a Xacobo, se ven ese paraguas, están vendo a iluminación. Agora, se podemos retirar este rótulo, compañeros, vese como están poniendo. Creo que son. Montañas. Está de montañas. Son unhas, esas toallas son os estratos que logo aplicábamos de forzas e entón representaban as... unha dobra, ¿no? Sí. Para que logo... Isto é un estabilizador para esa cámara. Un estabilizador caseiro total. Caseiro, pero funciona ou non funciona? Sí, porque era para móvil, para móvil é chino, é un estabilizador para móvil, e entonces eu fixenlle pues, un bricolaxe para meter a GoPro, para facer unha... Funcionó. Sí, para os planos secuencias que facíamos no campo. Pois pues me dirán se isto é ou non entrega. Moitísima sorte para este curso, profesores como a vos, a verdade, que dá gusto porque é depositar todo por la ensinanza, dende logo. Se acabou de Toro, ata outra, non haberá dúas en tres, xa bueno, sabes. Bueno, pois, a ver, o tempo dirá. Boas noites. Adela, grazas por estar en Más que Contar. Gracias. Xa nos contarás que tal foi a experiencia. Muy bien. Boas noites. Nos imos a